Que fai isto aquí? Don Santiago Veiga, non sei se yo in falar a mi padre del. Nada, vos supoño. A ovella negra da familia. Que barbaridade. Que ganas de remexer no pasado. Se non tes pasado, que tes? Así que hai 50 anos. Como era el? Don Santiago, de carácter. Bos días. Esa muller era logo... Tía aboa de Matilde. Agora empezo a entender por que na casa non se falaba moito da tía Isolina. Había moita necesidade daquela. E tamén moitos ladróns e salteadores de camiños. Mi padre non roubou nada. A cruz nunca máis apareceu. Aquilo foi un sacrilexio. Quen é o ladrón? Non tes ganas de saber algo máis? Ninguén da súa familia tivo nada que ver? Un irmán de mi madre, Rodrigo Rieiro. E a túa familia guardou isto todos estes anos. Vai pasar outra vez. Xa che dixen que non é bo remexer no pasado. Que fai vostede aquí? Xa o sabes, veño pola cruz. Vai ter que quitar. Pois se ten que ser así, por mí non hai problema. Neste fallado hai cousas a esgalla. Pois bule, que esta casa precisa unha pouca de orde. Dona Elvira non tiña queixa. Dona Elvira é unha santa. Ben se ve que non te poñía a andar. Parécelle. Dora, eu nunca falo por falar. Xa me irás coñecendo. Sí. Teremos tempo, verdade? Porque sei que vai quedar un tempiño. O que dite a Divina Providencia. Que traes aí? Atopeino no fallado, pareceume de valor.
Vou no limpar un pouco. Xesús, como se imita o señorito. Dora, queres deixar de perder o tempo e... Que fai isto aquí? Como me dixo que baixara as cosas... Leva ao seu sitio. Hai cousas que é mellor non tocar. Por qué? Quen é? Iso a ti non che importa. E fai o que che dixen. Señora Otilia, ten a casa revolucionada. Que dis, Pablo? E isto? O que? O retrato. Quen é? Que sei eu? Dora, fai o que che dixen. Leva ao fallado. Se non o sabe a que ven tanto empeño en sacalo de diante. É un antepasado teu, supoño. É un veiga, non cabe dúbida. Ese porte é inconfundible. Un cabaleiro moi ben plantado, sí, señor. A vostede non lle parece guapo, señora Otilia? Se non contesta será que está de acordo. Hei de comprobar quen é. Seguro que nalgún álbum. É o teu tío Santiago. O irmán de meu avó. Dora, leva isto tamén ao fallado. Eu sigo aquí coa limpeza. Sí, señora. O tío Santiago. Santiago Veiga. Sentín falar del. Non o creo. Quero dicir que xa ninguén se acorda del. Non era unha persoa como as demais da familia. Coñeceu-no? Eu era unha nena. Xa non o recordo. Vai anel. Este é un anel de categoría, Sí, debe ter moito valor. É o que lle dixen a señora Otilia. Hoxe aínda puxeron menos. Mire, non sei que lles pasa. Notan algo. Levan tempo caladas. Sí, é certo, non se escoitan. Xa matei o carneiro. Está colgado no cabanote. Dilles os de Valdez que lle lo levo mañá. Demo de carneiro. Pasou toda a noite berrando. Xa oí, como se presentise o que lle ia pasar. Vai vir mal tempo? Non. Belmonte non parou de dar voltas e patear o chan. Está inquieto. Algo teñen. Parecido a outra vez. Que vez, mi padre? Tanto ten. Pasou aí moito tempo. A ver se pode sacar algo máis polos ovos. Para quen son? Prospereira. Debías levárllelos aos Veiga. Eses poden pagar. Mi padre. Ata logo. Lela, de virtudes di que a ela tamén lle pasa o mesmo. Serán as súas galiñas, porque ela para que estea calada... Aí teñen. As galiñas nunca caresan. Nucha de Ledoño non atopa o seu porco. E os de Valdez desapareceronlles 2 cabalos. Marcharíanlles con eles. Nestes tempos non se pode fiar de ninguén. Todo en poucas horas. Terían que ser varios ladróns. Os animais andan raros, desacougados. Son cousas que non teñen explicación. A min recórdame algo. Eu xa viví nesta situación antes. Malia leva ladrón soubos toda a vida. E non puido ser o lobo ou o xabarín. Que eu saiba non se atoparon restos. E o lobo mata para comer. E o home tamén. Cando a fame apreta, a xente non anda con miramentos. Eu falo de cando era neno. Desapareceran animais. Debe de haber uns 50 anos. Bos días. Un viño. Indalecio, ti que sabes destas cousas? Que lles pasa aos animais? Notan algo. Vai pasar outra vez. Indalecio, non está ben ser agoireiro. Ten razón, señor cura. Así que hai 50 anos. Veña, continúen.
Así non imos acabar nunca de limpar. Pero onde hai patrón? Home, pois moitas gracias, señora Otilia. A ver, conte. É que non hai moito que dicir. Eu non me acordo de don Santiago. Acababa de chegar do hospicio, era moi pequena. Do hospicio? Ah, non o sabías? Pois ten que perdoar, pero... Non me importa. Hai cousas que é mellor non lembrar. Como era el? Don Santiago, de carácter. Pois non era como ao resto dos Veiga. Pois a min parecese moito, non cree? Don Santiago era un home de ideas un tanto imprudentes, por dicilo de alguna maneira. De imprudentes. A que se refire? Mira, eu desas cousas non sei moito. O único que sei é que os Veiga nunca conseguiron leválo ao rego. A ovella negra da familia. Niso tamén nos parecemos. Espero que non. Don Santiago desapareceu un día e nunca máis se soubo del. Pero a que ven tanto interese, se pode saber? Simple curiosidade. Orgullo familiar, xa sabe. Iso era o que el nunca tivo. A ovella negra, Como poderíamos chamalo? Un espírito libre? Sí, pode ser que sí. Bos días, Matilde. Bos días. Pero é mellor non lembrar o pasado. Mellor preocuparse do presente, que bastante ten. Incluído o despacho. Mira, Matilde, non estaría mal que botases unha man. Señora Otilia, por favor, non empece. De que falaban? Otilia estábame contando historias do pasado. Pois xa se lo día. A mi padre tamén lle deu por falar de algo que pasou hai anos. Sei que é unha desgracia. Que desgracia. Non sei, non dixo moito. Xa saben como é. Hai días máis animados que outros, meu tenente. 3 roubos en 4 horas. O porco de Ledoño, os cabalos de Valdés... Xa sei cantos son. A pregunta é se os podemos considerar roubos. Furtos, logo. Ou sustracción, se prefire. Ou desaparicións, cabo. Tan simple como iso. Co debido respeto, meu tenente, a desaparición non é delito ningún. Exacto. O delito comeza cando se infrinxe a lei. E que eu saiba, ninguén infrinxiu nada. Que indicios temos? Alguén o tivo que facer, meu tenente. Non é normal que desaparezan animais de varias casas ao mesmo tempo. Os animais andan inquietos. Perdoe, meu tenente, pero esa non é razón. E se o fose, tampouco se poñerían de acordo para desaparecer. A causa é moi rara, meu tenente. E o raro tampouco constitúe delito. Entón que fago, meu tenente? Cubro ou non cubro o informe? Que fago, señorito? Xa lle dei algo de brillo ao marco, como me dixo. Pero, Dora, non che dixen que levar así só fallado. Deixa, foi cousa miña. Pousa por aí, Dora. É vostede, don Pablo? Non, é don Santiago. O misterioso irmán de meu avó. Non tiña nada de misterioso. Tiña máis de galán. Don Santiago Veiga, non sei se lle oín falar a mi padre del. Nada vos, supoño. Ninguén falou nunca ben del? Na casa dos Veiga nunca. E na de Indalecio supoño que tampouco. Que tiñan contra el? Vou non ter que contar todo. Sí, así é. Sabido é que os Veiga foron xente moi xenerosa e moi católica. Cando eu era nena, as cousas non eran como agora. Había máis fame e máis miseria. Deberon ser tempos moi duros. Sí. O caso que veu un ano fatal, o ano 78.
Estragáronse as colleitas por exceso de choiva e a xente non tiña que comer. E os Vega trouxeron comida de fora. Non. En que se notou logo a xenerosidade. Pagaron unha cruz estupenda de prata e ouro e pedras preciosas. A cruz de San Fins. Unha cruz? Sí, para poñela na ermida e pedirlle ao santo polos máis necesitados. Se iso non é xenerosidade. Pero moi práctico non parece. Iso mesmo dicía don Santiago. Enfadouse coa familia polo asunto da cruz. E a familia enfadouse con il. Dicía que había que gastar os cartos noutras cousas. Un tarambaina. Así que é todo por unha cruz. E onde dixo que está? Estaba na capela de San Fins. Se cadra nunca fuches. Leva anos abandonada. Aquí estamos, don Sinforiano. Aquí está a cruz. Sa e salva. Como corresponde a un arriero honrado. Dígoche que é unha maravilla. Quere que leve para dentro. Claro que sí, señor cura. Claro que sí. A cruz de San Fins. Sí, San Fins. A capela abandonada no camiño da Fonte Seca, non sabe? Ben sei calé, pero da cruz nunca sentira falar. E que a roubaron o día seguinte de poñela no altar. Un tempo houbo de vela. E dis que era unha cruz moi valiosa, de prata, con ouro e pedras preciosas. Unha pequena fortuna. Creo que pagaron os Veiga. Non Indalecio. Algo me soa, sí. De canto tempo estamos a falar? 50 anos, mes arriba, mes abaixo. Había moita necesidade daquela. E tamén moitos ladróns e salteadores de camiños. Mi madre contoume que o santuario de San Fins tiña moita sona. E da fonte din que daba unha auga fresquísima, ata que secou, claro. De aí o seu nome. Agora dá pena ver aquilo, está todo deixado da man de Deus. Debeu ser despois do roubo. A cruz nunca apareceu. Non Indalecio. Nin o culpable. Home, Indalecio, tanto como iso... Ben sabes que... Levou a culpa a un inocente. Sábeno moi ben. A Manuel da Lomba. Así que... O padre non roubou nada. Colleron o ladrón, Manuel da Lomba. Nunca se demostrou. Non sei, non lembro nada. Xa dixen que era moi nena. Ti coñece a historia, Matilde? Eu non. Se non a coñece vostede, que vou saber eu, que son máis nova. Por favor, Pablo, deixao. A ver, quéreme explicar... Aquilo foi un sacrilexio. San Fins non volveu ser lo que era. A fonte secou e veu máis fame e unha desgracia terrible. E a cruz onde está? A cruz nunca máis apareceu. Igual que don Santiago. Por favor, Pablo, deixao xa. Para que lembrar cousas horribles? O mellor será guardar iso e esquecelo para sempre. Ese cadro, esta historia, non poden traer máis cá desgracias.
Ai, señorito, isto é cousa do den. Xesús, que me depasei. Xa sei, Dora. Tranquila. Todo está en orden, máis ou menos. Vaya susto. Xesús, María e Xosé. Non somos nada, don Pablo, non somos nada. Eu xa o dixen. Isto é unha desgracia. Señoras, acabamos de asistir a un terremoto. Un movimento sísmico, como din os científicos. Xa. Como se isto fose unha ciencia. A que se refire? Non é o primeiro terremoto que hai en Celavella. Xa che dixen que non é bo remexer no pasado. Isto é un aviso, Pablo. Faime caso. Non é un bo sinal. Por que non é un bo sinal? Son demasiadas coincidencias. Por que tivemos que falar da cruz de San Fins, de Don Santiago e do demais? Por que non estaría calada? Señora Otilia, os terremotos teñen unha explicación científica. Non son castigos divinos, nin nada parecido. Xa houbo outro terremoto igual en Celavella. O día seguinte do roubo da cruz. O 25 de abril de 1878. O mesmo día en que desapareceu Don Santiago Veiga. Caso permiso, meu tenente. Desperfectos de pouca importancia, meu tenente. Parece que a xente xa está un pouco máis tranquila. Ahora demo que terremoto. Como dicía que era? Un movimento que? Sísmico. Producido normalmente polo desprazamento dunha placa tectónica. Iso explica o caso dos animais desaparecidos. Estaban nerviosos e inquietos porque poden presaxiar os movimentos de terra. Algúns fuxiron, xa volverán. Moito sabe, meu tenente. Non hai que preocuparse, xa pasou. Algúns veñen acompañados por outros de menor intensidade. Quere dicir que van vir máis? Non, cabo. Quero dicir que podería pasar, pero espero que non sexa así. E o informe ese cos desperfectos? Se quere escribo yo, pero vaya, o máis importante foi o derrubamento do tellado dos Leiro e unha caída de Inocencio de Serantes. Pero claro, o tellado xa estaba que daba pena, e Inocencio ten os seus anos. Polo momento, ningunha vítima. Gracias, cabo. Algo máis? Se tal, algunha xente que ainda está un pouco asustada. Xa. Fun onde a señora Ernestina a dicirlle que xa estaba todo en orde. Sabe que me contestou? Sí, fille, sí. Como hai 50 anos. Como hai 50 anos. Iso dixo. Laureano, era Paquiño como non volveu? Tranquila, muller. Entreteríase polo camiño. A cousa non foi para tanto. Xa verás como está ben. Era visto. Ainda lecio por María Santísima, cale! Estáme poñendo os pelos de punta, No terremoto de 1878 morrera xente, non, Indalecio? A todos nos chega ahora. Mi madre. Ai, Deus bendito! Onde estabas? Nos preocupados e ti? Leocádia, muller. Tranquilo, fillo, non foi máis que un tremor de terra. E que máis querías que fose? Estás ben? Vi un morto. Nos penedos da fonte seca. Está seguro, Paquiño? Mira que con esas cousas non se xoga. Seguro. Tiveno isto. Só lle quedaban os osos, mi padre. Ai, meu pobre. Está
Estaba atrapado entre unhas rochas e o terremoto debeuna separar. E tiña unha cruz. Como dis? Así, un esqueleto cunha cruz. Unha cruz? Sí. Estás seguro? Sí, de prata e ouro. E tiña pedras preciosas. O rapaz non exagerou nada, meu tenente? A cruz de San Fins. Coñece? Sentín falar dela. Debeu custar unha fortuna no seu tempo. É máis dun desgusto. Pois deste non quedan máis cos osos. E as ollas. Faga o favor de guardalo ben. Teremos que examinalo todo. Tanto tempo levará morto? 50 anos. Arredemo que ollo. E como sabe? Ninguén puido mover esta pedra para tapar o corpo. Este home tivo que morrer no terremoto do 78. E xa postos non saberá quen é. Non, cabo. E dadas as circunstancias, non creo que sexa doado identificalo. Tenente, presento yo ao meu tío avó, Santiago Veiga. Estás seguro? No anel están as súas iniciais. É certo, pero non temos ningún dato máis. Santiago Veiga desapareceu no terremoto do 78. Entre o roubo da cruz e o terremoto só pasou un día. Todo encaixa. Así que este é o seu tío avó. Yo lo teño na gloria. Xa ve no que se acaba. Home, a cruz consérvase mellor. Cabo, modérese. Non se preocupe, tenente, é certo o que di. Disimule, don Pablo, santo da súa familia debía ser un home bo. Hai teorías. Home, parece mentira que un Veiga diga iso dun seu Cabo, parente. quere calar. Don Pablo, se non me equivoco, e sabendo tanto como sabe do que pasou en Celavella hai 50 anos, está pensando que non só descubriu os restos do seu parente, senón tamén... O auténtico ladrón da cruz de San Fins. Que fai vostede aquí? Xa o sabes, veño pola cruz. Vai ter que quitar. Pois se ten que ser así, por mí non hai problema. O anel é o mesmo, non hai dúbida. O que apareceu no Penedo da Fonte Seca é o meu tío Santiago, señor Otilia. E tiña a cruz, así que todo está claro. El foi quen roubou a cruz. Tan seguro estás? O anel tiña as súas iniciais. É exacto o que leva no retrato. Sí, estou seguro. Non ten vostede que guardar a honra da familia se o causante de tanta desgracia foi un Veiga. Don Santiago podía ter moitas cousas, moitas, pero non era un ladrón. Non, claro. Un Veiga non podía facer algo semellante. Señor Otilia, todas as probas apuntan a que foi don Santiago. Pois a quen acusaron foi a Manuel de Lomba. Un home humilde acusado de roubo, ten lógica. En estes casos, xa se sabe quen paga a desfeita. Don Santiago nunca consentiría que un inocente pagase por él. Nin pobre nin rico. Nin sequera Manuel de Lomba, que se é dicir. El era precisamente amigo dos pobres. Amigo demais. Xa. Desculpen, pero alguén terá que traballar aquí. Pablo, esta rapaza é unha descarada. Deberías pensar en despedila. Señora Otilia, ¿pódeme explicar qué está pasando aquí? ¿Qué lle pasa a Matilde? Pero, Pablo, ti en que mundo vives? A ver, como se chama Matilde? Matilde Carballo. Conforme. Ese é o seu apelido. Pero como se lles coñece os da casa en Celavella? Non
Non teño nin idea. Os da Lomba. Matilde da Lomba. Manuel da Lomba era o seu avó. E tiña unha irmá, Isolina da Lomba. Don Santiago sempre se fachendeaba de ser unha especie de salvador dos pobres. Naqueles tempos era moita a xente que traballaba pros Veiga. Bos días. Bos días, don Santiago. Coñecémonos. Sí, aquí todo o mundo o coñece en Celavella. Ah. E ti de quen és? Dos da Lomba. Traballamos para vostede. Xa. Non deberías cargar tanto o saco. Non vas poder con el. Ah, deixe, se eu xa estou afeita. Xa me cargo eu. Gracias. Esa muller era logo... Tía aboa de Matilde. Ajá. Don Santiago non aceptaba as cousas como eran. Fartouse de dicir por aí que co que valía a cruz podíase axudar a moitas familias. E non lle faltaba razón. Por iso roubou a cruz. Que non era un ladrón, porras. Aínda cree que foi ese Manuel da Lomba. E non te cansarás de preguntar. Matilde ten razón, señor Otilia. Moitas veces acúsase a alguén humilde por non acusar a alguén de boa familia. Pasa hoxe, non había pasar antes. Vese que saíches a él. Xa mo dicía dona Elvira. Vou falar con Matilde. Para que? Para pedirlle desculpas. E para saber algo máis. Que ganas de remexer no pasado. A ver, díganos onde ten a cruz. Podo beber. Apure, dis que é milagreira. Xuro che que é a primeira noticia que teño. Nen siquiera sabía que falaba do teu avó. Pois podías poñer máis atención. Somos los da Lomba de toda a vida e a moita honra. E quen dixo que non? Pois non o sei todo o mundo. Os Veiga, tan xenerosos, tan católicos. Parece que collen gusto en botar e a culpa que non se pode defender. Matilde, iso pasou hai 50 anos. Que importa agora? Que importa? Claro, muller, non te preocupes. E se é cousa de limpar a memoria do teu avó... Ti crees que o único problema foi acusalo de algo que non fixo? E logo non. ¡Alto a Garda Civil! ¡Alto a Garda Civil! Morreu. Mi padre non era máis que un neno. Case non o coñeceu. Vaya por Deus. Sacou adiante súa nai, sen axuda de ninguén. Os dous sós no mundo. Estaba tamén a irmá do teu avó, Isolina. Isolina morreu moi nova. Mi padre nen sequera se lembra dela. Vaya, sí que é unha historia triste. Sí. E todo por culpa dese roubo. A cruz non apareceu. Todos dicían que os da Lomba, os mortos de fame, tiñan un tesouro que o avó Manuel roubara, pero que ninguén sabía onde estaba. Bonito, non? Resulta que o culpable foi don Santiago Veiga. Iso parece. Ah, só parece. Conforme, o ladrón era parente meu. Pero non tes ganas de saber algo máis? Teño, pero despois de tantos anos, como facemos para descubrir algo? Non sei. Igual que apareceu ese retrato, pode haber máis información. No fallado. Pero a señora Otilia vais enfadar. Pois que se enfade. Tamén leva razón. Así saímos de dúbidas. Xa,
Como o ladrón é un dos Veiga, hai dúbidas. Matilde, non sexas así. Sabes do que non hai dúbidas? De que o famoso tesouro dos Dalomba non é noso e desde logo mi padre non vai herdar esa cruz. Home... E algo máis. Algún sempre lles toca perder, pero ti que vas a ver? Nin sabías que eu son dos Dalomba. Matilde... E que facemos con este, meu tenente? Devolverlle a súa familia o seu debido tempo. Supoño que, aínda que pasasen tantos anos, quererán darlle un enterro digno. Semellante ladrón, chega a ser da miña familia. Deixaba tirado por aí adiante. Cabo, modérese. Mere pros Veiga, moi señorito sale, sí. Quere calar, Cabo. Bos días, don Tomás. Boas, pódese. Queres sentar, don Tomás? Pois sí, gracias. Ten que disculpar o Cabo. O terremoto e todo o que veu despois ten un pouco excitado. Fágome cargo. Ven polos restos de don Santiago. Pois a verdade é que non. Aínda non falei con meu irmán. Mellor. Non vai ser máis que unha formalidade, pero temos que agardar polo informe forense. E como non é urxencia ningunha, pode tardar días. Entendo. Xa lle digo, non é máis que unha formalidade. Estive mirando e coñece a crónica de Maroñas. Coñezo, sí. Polo que di, non hubo máis desaparecidos no terremoto do 78. Só desapareceu el? Barón, sí, tamén desapareceu unha muller, unha tal Isolina Carballo. Pero o esqueleto que temos é dun home. Ajá. Pero vostede viña por outra cousa, conte. Pois, verá, non sei se é moi correcto, pero teño entendido que xunto ao esqueleto atoparon a cruz de San Fins. Sí, aí está. Cabo, por favor. Seguro que é a mesma? Este libro é unha maravilla. Mesmo traio de buso. Se cadra máis impresionante do que escoitei. E está intacta. Pois, sendo así, gustaríame levala á igrexa parroquial. Foi unha doazón da miña familia e, tal e como está ermida, creo que é o mellor lugar onde pode estar. Se non hai inconveniente, claro. Eu estaría encantado de devolver a cruz á igrexa, pero... A verdade é que non creo que haxa ningún inconveniente. Estupendo. O peor será que teña que traela por algunha comprobación. Quere levala agora? Pois sí. Se quere, podo escoltalo. Non se preocupe. Vostede quede vixiando os restos. Non vai a ser que acaben tirados por aí. E que esperabas atopar? Non sei, nos fallados gárdanse moitos recordos. Pois parece que de don Santiago só queda este retrato. E a señora Otilia non o quere nin ver. Que manía de deixalo ali arriba. Vese que despois de desaparecer non quixeron guardar nada del. Sí, pero guardaron isto. Que faz, Pablo? Pablo. É do tío Santiago. Unha carta de don Santiago Veiga. Lé. Celavella, 25 de abril de 1878. O mesmo día do terremoto. Xusto, pero escoita. Esta carta é unha despedida. Non volverei poñer de novo os pés nesta casa. Sei que non ides aprobar o que vou facer, pero vou non facer porque é xusto. Vou roubar a cruz de San Fins. A quen se lle ocorre gastar tantos cartos nunha cruz habendo tanta necesidade ao noso redor? Aquí estamos, don Sinforiano. Aquí está a cruz. Xa e salva. Sí, xa sei que discutimos moito. Nin eu vos convencín a vos, nin vos a min. Vouna roubar. Vouna vender e espero que o que saque por ela poida axudar á pobre xente de Celavella. Xente como a nena Otilia. A señora Otilia. Ten que ser. Espero que con ela sexades realmente caritativos. Aprendede a ler e a escribir para que poida gañar a vida en por sí cando medre. Non acepto que uns nazan no hospicio para servir e outros entre algodóns para ser servidos. Ten que falar da señora Otilia. A nena Otilia. Sí. E agora entendo por que o tiñan de ovella negra da familia.
Que carácter o tío Santiago. Tiña as cousas claras. Xa podían aprender outros. Veña, sigue. Para evitar injustizas así, quero que esta carta sirva para esculpar deste crime a Manuel da Lomba. El non fixo nada. Non merecía morrer por un roubo do que outros son culpables. E a túa familia guardou isto todos estes anos. Algo non encaixa. Escribe a carta dicindo que vai roubar a cruz, pero a Manuel da Lomba xa o mataran polo roubo. Tes razón. Se cadra o tío Santiago tiña agochada a cruz e pensaron que fora o teu avó. Ou iso, ou sabía algo que non conta. E dalle. Se cadra, claro, máis adiante. A familia da Lomba tiña dereito a saber antes que ninguén que Manuel era inocente. Onte estiven na súa casa. Na casa de Isolina. Quería darche o meu máis sentido pésame. Gracias, don Santiago. E ofrecerche tamén a miña axuda. Xa me ofreceu unha vez. Estou seguro de que Manuel era inocente. Iso xa non importa. Meu irmán non está. Sí que importa. Ainda lle podemos devolver a honra. Sempre que conte co teu permiso. Estaría encantado de facer algo por ti. Deus o bendiga. Es moi fermosa. Se me desculpa. Teño que atender o pequeno Indalecio. Súa nai vai no Campo Santo. Claro, por suposto. Pero non marche. Se quere. Esperarei, Isolina. Esperarei o que faga falta. Isolina non merece esta sorte. Agora empezo a entender por que na casa non se falaba moito da tía Isolina. Xa ves, tanto teñen os Veiga como os da Lomba. Ao final as familias acaban sendo o mesmo. Historias e segredos. Isolina. Se queres saber algo máis dela, escoita. Querido irmán, sei que non o vas a entender, nin o vas a aceptar, pero debo contarche algo máis sobre Isolina. Nunca sentín nada parecido por unha muller. Don Santiago, por favor. Tiña que dicircho, Isolina. Non podía agardar máis. Os meus sentimentos son sinceros. É imposible. Sabe que non pode ser. Por qué? Pertencemos a mundos distintos, xa llo dixen. Iso é o que queren que creamos. Non, don Santiago. A súa familia nunca o permitiría. Aquí non hai familias, Isolina. Ti e máis eu somos dúas persoas libres que non teñen por que ocultar o que senten. Sí, pero non é tan sinxelo. Sí que o é. Dime que non me amas. Dimo e marcharei. É a muller da miña vida, Isolina. Quérote. Que historia. En fin, xa o sabes todo. Non hai máis culpables que a min. O que non sei é se para vós vai ser maior delito o roubo da cruz ou o meu amor por Isolina. Que máis ten? Non preciso o voso perdón. Esquecédeme. Un saúdo, Santiago Veiga. Sería un ladrón, pero non era un malón. O pobre escribiu a carta, foi buscar a cruz e o maldito terremoto acabou con el. Merecía un final mellor. Así é a vida. Por lo menos fixo o que quería. Que facedes aí? Hola, Tomás. Don Tomás, estábamos mirando as cousas bellas de don Santiago.
Pasou algo, Tomás? Que foi? Alguén roubou a cruz de San Fins. Non entendo o que puido pasar. Venceslao permitiume levar a cruz para a parroquia. Alguén o soubo e foi roubala. Cando se inda a San Cristía para dicir misa, a cruz desaparecera. Puido entrar calquera e levala. Bicho lo fermosa que era. O que está claro é que esa cruz non dura moito en Ningures. É certo. É como se tivese un destino propio. Non digas parvadas. Non é ningunha parvada. Señora Otilia. Cree que ten algo que ver co que pasou hai 50 anos. E senón con que? Se sabe algo máis que nos poida contar, Non. Xa falei demais. daquela. Será mellor deixar o asunto nas mans de Venceslao. Podedes falar con Laureano. Se cadra, el sabe algo. Laureano. Algo ten que ver co arrieiro que trouxe a cruz a Cela Bella, creo. Ao final imos estar todos relacionados con esta historia. As vilas é o que teñen. E xa postos, pregúntalle a Pombo. Meu tenente, xa o temos. Explíquese, cabo, que temos exactamente? O que roubou a cruz de San Fins. Xa sei quen foi. Magnífico. Conte. Estiven preguntando por aí, facendo as miñas pescudas. E? Alguén foi visto saindo da igrexa cun paquete do tamaño da cruz esa. E non me vai dicir de quen fala. Pero é que aínda non adiviña, meu tenente. Cabo, non me irá dicir que cree que foi Indalecio. E quen había de ser logo? Conste que o primeiro tamén sospeitei de Pablo Veiga, como fora a súa familia quen pagara a cruz. Pero desbotou, non? Iso é. E ten claro que foi el. Claro como día. Cabo, non se lle ocorreu pensar que se cadra lle ten un pouco de manía. E por iso o fai culpable de todo canto pasa en Cela Bella. Disimule, meu tenente. Pero parece mentira. Dígolle que hai testemunhas que o viron saindo da igrexa e acaban de velo tirando por monte. E o que eu lle digo que vostede sempre pensa que o culpable é o pobre de Indalecio. Pero é que desta vez é certo, meu tenente. Dígolle eu que foi Indalecio quen roubou a cruz. Pero como é posible? Leváronna outra vez. Sí. Me irmán decidiu guardala na igrexa parroquial e, cando se quixo dar conta, desaparecera. Xesús bendito. Non pensará que nós temos algo que ver. Esta é unha familia honrada. Como vou pensar iso, Leocadia? Non me pregunten por qué, pero teño a impresión de que saberemos quen a roubou se sabemos máis do que pasou hai 50 anos. Non teñen nada que dicir. E que imos dicir? Cantos anos me bota? Non o digo por ti, Leocadia. Pero é que a señora Otilia díxome que se cadra Laureano... Eu? É que vou saber eu? Moito lle gusta falar a señora Otilia. Non tivo relación ningunha coa historia da cruz. Eu era un neno. Refírome a alguén da súa familia. Ah, eso sí. Rodrigo, o meu tío. Quen? Un irmán de mi madre. Rodrigo, o Rieiro. Gañaba a vida traendo e levando cousas. El foi quen trouxo a Cela Bella a cruz de San Fins. Diz que era un home honrado a carta cabal, como compre os arrieiros. É que senón non traballaba. Quen lle ia facer un encargo? E falando de traballar, Laureano, póñame unha copiña. Eu non cheguei a coñecelo. É que, ao parecer, aquel asunto da cruz afectoulle moito. E non volveu por Cela Bella nunca máis. Tivo que ser un desgusto. Imagine. Andar por eses mundos de Deus correndo perigos cunha cruz que vale unha fortuna para que lle veñan roubar aquí, en Cela Bella. Pero el entregouno. Entregou, sí. O cura, don Sinforiano. Pero tanto máis ten. Xa. O seu tío non lle chamaban o coxo. Sí, porque tiña unha perna máis curta que a outra.
Pero ben que andaba daqui para alá. Xa me sei, se non digo nada. Vostede coñeceu, non? Eu era novo, como Laureano. E ninguén da súa familia tivo nada que ver? Porque a señora Otilia tamén me dixo que falase con vostede. Que leria, coa señora Otilia, vou ter que falar eu con ela. E logo? Que foi? Nada, abogado, nada. Nas vilas, a xente, cando non ten que falar, fala demais. Aquí está a cruz. Sae, salva. Como corresponde a un arrieiro honrado. Dígolle que é unha maravilla. Quere que a leve para dentro? Claro que sí, señor cura. Claro que sí. E o tal Sinforiano que foi dele? O pouco marchou para León. Dali morreu vello e pobre. Vaites, tampouco parece que iso nos axuda a avanzar moito. Avanzar carón de don Pablo. A que ven tanta curiosidade? Sabe, debilidades que un ten. Non lle basta con saber que o seu propio tío foi quen roubou a cruz de San Fins. Ven buscar a cruz. Veño. E non mo vai impedir. Chega tarde. Alguén a roubou antes que a vostede, don Santiago. Onde está a cruz? Non o sei. Cando cheguei xa non estaba. Que pasou, don Sinforiano? Vostede debería saber mellor que a min. É vostede quen lle mete ideas raras á xente na cabeza. Ideas paganas. Non o creo, señor cura. Pois debería creerme. A estas horas, os gardas deben andar atrás do ladrón. Quen é o ladrón? Quen vai ser? Manuel da Lomba. Quen? Manuel da Lomba! Eu non sei nin o que pasou nin o que deixou de pasar, pero mi madre dicía sempre que desde que roubaron a cruz, en Celavella non pasaron máis que desgracias. Son cousas que se contaban, como o da fonte seca e a mala sorte que trouxo. Botáballe a culpa a falta da cruz. E por que ia querer alguén que desaparecese de novo? Ese cadro foi xusto ao contrario. Que quere dicir? Igual o ladrón a roubou para devolvela. Iso non ten sentido. Non terá. Tomás a devolver a cruz á igrexa, así que... Pero levou na parroquial, non á capela de San Fins. Iso cambia o conto. A capela de San Fins. Digo que alto a Garda Civil.
Indalecio Carballo queda detido polo roubo da Cruz de Sanfins. Debería deixala onde está. Aí está ben. Sí, xa. O que vostede diga. Veña andando. Obedece, Indalecio. Daquela non quere denunciar. Non. Creo que isto non se pode considerar un roubo. Como que non? Cabo, por favor. Pode estar calado un momento. Estou falando con don Tomás. Indalecio só pretendía devolver a cruz ao seu lugar. E non podía pedir permiso? Niso o cabo ten razón. E que lle quere? Xa sabe como é Indalecio. O que importa é que non lle fixo mal a ninguén. Pero pode o facer de novo. Non o creo. Fíxome pensar e creo que o mellor vai ser que a cruz volva ao seu lugar. Indalecio non vai ter queixa. Home, moi bonito. E vostede, don Pablo? Técnicamente a cruz segue sendo o patrimonio da súa familia. Ten algo que denunciar? Como di? Non, nada. Entón imos soltar outra vez a Indalecio. Mi padre, como lle teño que explicar que as cousas non se amañan así? Pode non acusar de roubo. Eu só devolvín a cruz ao seu sitio. E dalle. Quen tiña que estar aquí é o Veiga. Eles roubaron a cruz, e non mi padre. Pero iso foi hai moito tempo, son cousas do pasado. Se non tes pasado, que tes? Do que ten que preocuparse agora de como vai sair daqui. Mi padre morreu. A tía Isolina desapareceu. E todos dixeron que o A tía Falomba... Isolina desapareceu. O mesmo día do terremoto. Pode estar debaixo de algún penedo, como o Santiago Veiga ese. Ben, o caso é que temos que empezar a preparar a súa defensa. Non forra preparar defensa ninguna. Todo o mundo ten dereito a unha defensa, cabo. Pense vostede o que pense. Eu? E a quen lle importa o que eu pense? Ala, fora! Como? Que queda libre. A mí non me diga nada. Conforme, Indalecio. Conforme. A cruz vai volver ao seu sitio. Non ten de que preocuparse. En fin, asunto concluído. Xa poden recuperar este anel. Agora o único que queda é que chegue o forense e poidan enterrar os restos do seu familiar. Non estou tan seguro diso. Pablo. Non me vai dicir que ten algo máis que contar. É posible. Non lle gusta a idea de que un Veiga fose o ladrón, eh? Pois vaya xa facendo. Ese non é o problema. Entón, calé? Que aquí o amigo non é Santiago Veiga. E non o digo por orgullo familiar, que conste. Pero todo indica que él tivo que ser víctima do terremoto do 78. Ese foi o día que desapareceu, pero puido ser unha casualidade. E o anel coas iniciais? Poida que o colleran. Sí, pero tiña a cruz que foi roubar. Iso non o podo negar. Está escrito. Daquela? Santiago Veiga non foi o único que desapareceu o día do terremoto. Tamén a tía Isolina. E alguén máis. Alguén que non volveu pisar Celavella. Un home honrado do que nunca se sospeitaría que puidese roubar a cruz. Aclárese, Pablo. Observaron este esqueleto. Hai algo raro nel que tardei en recoñecer. Cando chegamos aí todos somos iguais. Parecidos, cabo. A que se refire? Vexan. Non ve que un é máis curto que o outro. A verdade é que sí. De Santiago Veiga dice que tiña andares de galán. Algo difícil tendo unha perna máis curta que a outra. Señores, preséntolles a Rodrigo, o Arrieiro, coñecido por mal nome como o Coxo.
Conforme. O ladrón foi o arrieiro, pero era Santiago quen ia roubar a cruz. Que pasou logo? Moito me temo que non nos imos chegar a saber. Podemos imaginar cousas, pero nunca teremos a certeza. Misterios do pasado. Imaginar cousas. Ti que imaginas? Veña, marche. Que presa hai? Xa colleron a Manuel da Lomba, xa teñen o ladrón. Pero nunca se sabe o que pode pasar. Non sei se Goireiro ou don Sinforiano, que vai pasar? Non sei, pero hai algo no ambiente, as bestas están inquietas e eu tamén. Tranquilícese, todo vai sair ben. A ver canto lle poden dar por ela. Non se preocupe que lle sacaron a boa tallada. Vémonos. 2 en 8 días, en León. Fai vostede. Xa sabes, veño pola cruz. Vai ter que quitar. Pois se ten que ser así, por mí non hai problema. Pouco despois, a terra empezou a moverse. Rodrigo caeu nunha fenda producida polo terremoto e quedou sepultado polas rochas. Ten sentido, puido ser así. Ou de outra maneira, que non sabe. O que pasou realmente parece a min que non o imos saber nunca. Ainda segues con ese asunto? É que non hai preitos en Celavella? Señor Otilia, sabe que finalmente os restos non eran de Santiago Veiga? Contoumo Tomás. Vostede sabío desde o principio. O que? Que o que apareceu nos Penedos non era o meu tío. Tío avó. Eu o que sempre souben é que Santiago Veiga non era un ladrón. O que nos faltaba. Por que esa seguridade? Era un home extraño, pero non era malo. A vostede chamáballe a nena Otilia. Parece que lle tiña cariño. Eu era unha nena. Vostede coñeceu a Isolina? Que quere que fagamos? Que agardemos a que outro terremoto saque á luz os restos de Santiago e Isolina? Bo. Que é iso? Unha novela, se che parece. Unha carta. É que non o ves? A letra é de don Santiago. Como é que ten unha carta del? Porque me mandou a min. Porque é miña. Porque a ninguén lle importa. Polo menos a ninguén lle importaba ata onte. Pero a ti non che ensinaron o que significa non, verdade? Lea, por favor. Montevideo, 15 de marzo de 1879. Querida nena Otilia, espero que che ensinaran a ler e escribir e saibas de min directamente. Non creas os que digan que fun un ladrón. O certo é que a vida ás veces non sae como é de esperar. ¡Santiago! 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 ¡Santiago, estás bien!
Que ocorre? Unha desgracia. De repente a terra comezou a moverse e eu non sabía onde estabas. Está sangrando. Non é nada, tranquila. A fonte está seca, non te vou poder limpar. Non te preocupes. Alá onde imos, non nos coñecen. Onde imos, Santiago? Lonxe. Non roubei a cruz, Otilia, pero dei con un tesouro moito mellor. O mundo é grande e hai sitio para Isolina e para min. Espero que ti tamén atopes un bo lugar e sexes feliz. Tan feliz como son eu. Vicos, Santiago Veiga. O resto da miña familia soubo todo isto. Sí, claro. Pero preferiron dalo por morto. Nunca volveu. Nin mandou máis cartas. Nin eu lle contestei. A ovella negra da familia. Que barbaridade. Teño que contarlle a mi padre. Non creo que lle faga chiste saber cunha lomba fusío cun Veiga. E viceversa. Señora Otilia, perdoe o atrevemento, pero vostede estaba namorada de don Santiago. Eu? Namorada de don Santiago? Vai unha idea. Eu era unha nena. Unha criada. Igual que Isolina. Vese que non tedes nada que facer. Pois eu sí. Dora! Onde se meterá na paza que nunca estará nas precisas? Dora! Dora! A nena Otilia, a outra con carácter. En fin, parece que esta vez sí, non? Asunto concluído. Asunto concluído. A cruz volveu ao seu sitio. A fonte volveu dar auga para as xentes de Celavella. E, polo menos, parece que a historia rematou ben para Santiago e Isolina. Sí, despois de tantos impedimentos. Hai que ver. Que difíciles eran antes as cousas. Antes? Ti crees que cambiaron moito? Chega un escritor ou un artista e as mulleres aos seus pés. Para nós é un honor telo en Celavella. Encántame. O señorito Pablo non adoita traer amigos, e menos tan agradables como vostede. Imos facer cartéis e chamar aos xornais, vainos a ver todo o mundo. Non o podo creer. Claro que sí. Seguro que veu a Celavella en busca de inspiración. Señor Míguez, pode oírme? Intentaron matarme. É o asesino do bastón. Iso son folletíns. Gaña sempre. Non hai que non colla. Crees que son cousas da miña imaginación? O asasino do bastón pusera ollada sobre él. Morre! Moito lle gustan os asasinatos, recoñeza. Ten un curioso sentido do humor.